Gracias, presidente. Bo día a todas e a todos. Ben, non queda moito máis que decir, eu creo que está máis que explicado. E ademais, sobran razóns co Partido Popular, porque non é unha cuestión de que razóns, de lógica, de equilibrio, de justiza, de mellora dos servicios sociais. Da igual o que se diga, é unha decisión política da dereita, dunha dereita que emprega a súa maioría parlamentar para machacar, para anular dereitos, para castigar e non para avanzar e para recuperar o futuro do noso país que está nunha situación realmente dramática. Polo tanto, é certo que esta transferencia á Xencia se fai sin os concellos. Se fai sin os concellos, ademais, nun momento en que o Partido Popular, neste mismo pleno, debatemos unha proposición, un proxecto de lei de participación cidadá. Participación cidadá sin contar nunca cos cidadáns. É todo pura propaganda. Como nos vamos a creer que realmente teñen intención de darlle participación á cidadanía se lle negan a participación aos concellos, que son o primer elemento que representación da cidadanía? Como son capaces, como se atreven a vir aquí? Realmente consideran que os galegos e galegas somos retrasados, somos anormales, somos... Que somos? Non temos cerebro para ver que todo o que fan é propaganda, porque os seus actos negan o que din as súas palabras. É unha vergonza como nos toman o pelo, unha auténtica vergonza. Pero ademais é unha irresponsabilidade que levará ao quebranto os concellos que se asumen a esta medida. É ademais un escándalo que incluso se lle reclame aos concellos sin dereito nin a rebater unha débeda coa que non están de acordo moitos deles. É un escándalo que se obriga a pagar máis polo mesmo servizo. Moito máis cando este servizo un servizo social, un servizo básico para a calidade de vida das persoas, dos galegos e das galegas, nun momento económico e social gravísimo, de extrema dependencia de moitas familias das axudas sociais. Polo tanto, vostedes o único que siguen a facer e que están a facer son políticas de apoio aos seus amigos, aos empresarios que teñen as concesións, os que teñen todos os privilexios, a quen se lles permite absolutamente todo. E para eso só temos que ver o que está ocurrindo hoxe no Hospital Povisa, por exemplo, donde a Xunta en 14 días de folga non foi quen de mediar nun conflito. Son vostedes, desde logo, os maiores enemigos da clase traballadora. Son vostedes. Non vou a decir máis porque me van a retirar, pero realmente era para poñer algúns calificativos que se merecen abertamente. Pero, ademais, tamén é unha chantaxe, porque de verdade que de chantaxes tamén saben, Decir que quen veña para aquí, quen acepte as condicións da Xunta, terá un 50% de desconto na débeda. Unha débeda que é diñeiro público de todos. Pero a Xunta decide que só vai a reducir de aqueles que traguen coas decisións da Xunta. Porque o resto dos cidadáns que non votan PP e non apoyan o PP, que paguen todo. Esa é a democracia do Partido Popular. Pero tamén lles vai a dar facilidades para pagar a outra mitade que lles queda. Pero solo os que acepten, só os amigos do Partido Popular. Si, sople, señora Prado, pero esa é a súa democracia. Por eso, imos votar a favor desta proposición non de lei que presenta o BNG. Porque debe procederse a suspensión do proceso aberto por benestar para que os concellos suscriban as novas condicións e abrir un prazo de negociación entre a Xunta e os concellos. Eu supoño que o Partido Popular votará novamente en contra desta iniciativa, como vota en contra de calquera iniciativa que estea e que defenda os intereses das clases, da clase social máis abundante no noso país. Nada máis. É moi triste. Ten razón, señora Prado, é moi triste ver como goberna este goberno. Moi triste. Gracias, señora Martínez.